A travesía vela navega o camiño vaise consolidando co paso dos anos. Unha vez superada a pandemia, a expedición puido partir dende Francia con total normalidade. A travesía bateu este ano o seu récord de participantes, con visitantes chegados de varios países do norte de Europa. Chegaron aquí unha treintena de embarcacións, saliron da Rochelle con máis de 100 tripulantes en total e veñen navegando por diferentes portos, facendo paradas en diferentes portos do Cantábrico. E agora pois estuveron no outro lado da nosa ría, en Arousa Norte, que están con nós na promoción deste produto. A participación destes visitantes europeos permite á mancomunidade promocionar a travesía polos países do norte do continente. O obxectivo é difundir en toda Europa unha nova forma de facer o Camiño de Santiago, que a vela. Realmente volvemos un pouco aos orixes, non? Porque o orixe do Camiño de Santiago tamén está na nosa ría, está na navegación. A tripulación atopouse cunhas condicións complicadas na súa partida de Francia e no seu paso polo norte de España, pero chegaron a Vilagarcía cun tempo soleado e caloroso. Os visitantes destacaron as fermosas vistas da Costa de Arousa. Toda la costa, la verdad es que muchos de los participantes nunca habían estado en esta costa, es algo que nos sorprende, que están tan cerquita, o mismamente los españoles que navegan con nosotros, que se quedan un poquito en su zona y no van más allá, ¿no? Pero al estar haciendo la navegación en grupo, pues siempre te sientes como más protegido. El sentido de seguridad y de convivencia, ¿no? que surge como en cualquier tipo de peregrinos. Cuando vamos haciendo el camino siempre sumamos gente, sumamos emociones, y es lo mismo que ocurre con nuestro camino a vela. Dende o Concello Anfitrión destacaron a importancia para Vilagarcía e para a comarca do Salnés da travesía navega o camiño e da visita destes peregrinos. Estamos sendo o escaparate del origen de todos os caminos. Toda esta xente que está chegando dende a Rochelle de Francia, acaban aquí na comarca, visitan toda a comarca, alongan a súa estancia uns días en moitos casos e tamén descubren o que sempre decimos dunha ría que é os 365 días do ano navegable. A expedición partiu pola tarde cara a Santiago a través do río Ulla. Ademais, a travesía ten un carácter solidario, xa que venden as millas que percorren para doar os beneficios aos enfermos de ELA. Os interesados en colaborar poden facelo a través da web www.ela-principado.es.